Bos días a todos e a todas. Moitas gracias por asistir a esta roda de prensa para dar conta dos asuntos máis destacados da Xunta de Goberno que celebramos hoxe, porque o pasado venres foi festivo pola conmemoración do Día das Letras Galegas. Na reunión desta mañá aprobamos a adxudicación por máis de €500.000 dos traballos de desbroce das estradas provinciais ao seu paso por 11 concellos. Nas vindeiras xuntas de goberno adxudicaránse os traballos para o resto de vías ata completar os 4.217 kilómetros que conforman a rede de estradas coa que conta a Deputación de Lugo. En concreto, esta Xunta de Goberno aprobou a adxudicación das tarefas de desbroce das zonas correspondentes cos 5 lotes do contrato, que son as que afectan os concellos de Castro de Rei, Polemeira, Castro Verde e O Corgo. Ribeira de Piquín e Fonsagrada, Negueira de Muñiz e Navia de Suarna e Chantada e Carballedo. Os adxudicadarios son do lote 8 Isidro Hermanos Blanco Trigo, por importe de €115.465,46, o lote 10 Horacio Arias Álvarez por €94.678, Servitec Medio Ambiente SL eleva os lotes 13 e 14 por importe respectivamente de €128.112,41 e €113.102,55 e finalmente o lote 21 levou Trafover con un importe de €120.038,05. Lembrovos que este contrato disponse para acometer os desbroces da rede viaria provincial e que está dotado con máis de €3 millóns. Está dividido nun total de 24 lotes, dos que, como digo, hoxe adxudicamos 5 e nas vindeiras semanas adxudicaremos os 19 restantes. Vamos acelerando o proceso para que despois o desbroce sexa máis áxil. Como sabedes, a rede de estradas da Deputación de Lugo é a máis extensa de toda España e para o seu acondicionamento e mellora destinamos moitísimos recursos económicos. De feito, neste ano 2024, están consignados €20 millóns no orzamento exclusivamente para as estradas provinciais, o que supón dun incremento de un 42% en relación ao último mandato. Uns recursos que están destinados tanto a tarefas de mellora, de desbroce, de conservación como de mantementos das vías. Concretamente, o desbroce é unha tarefa fundamental coa que contribuímos a mellorar tanto a seguridade vial como a comodidade dos condutores, ademais de favorecer a prevención dos incendios. Outra das medidas importantes que sacamos adiante na Xunta de Goberno de hoxe é precisamente seguir afondando no tecido empresarial, no tecido industrial desta provincia, contribuindo coas empresas desta provincia, cas pequenas e medianas empresas, e facémolo a través da bonificación dun 30% nas parcelas do polígono industrial de Feira do Monte de Cospeito. Desta forma, o precio do metro cadrado queda fixado finalmente en €39. €39 fronte aos 55,72 iniciais, o que supón a aplicación desa bonificación que reduce nun 30% o precio orixinal e que sitúa estas parcelas nun precio competitivo e igualitario co resto de polígonos que no seu día xestionaba a Deputación de Lugo. Lembrovos tamén que aqueles que esteades interesados podedes presentar as vosas solicitudes de compra ante a propia Deputación de Lugo. Precisamente, a bonificación destas parcelas é unha medida encamiñada a facilitar esa venda e, polo tanto, como decía ao principio, incentivar a actividade empresarial no polígono de Muimenta. A Deputación de Lugo investiu máis de €1,3 millóns na urbanización do polígono de Feira do Monte, entregoulla ao Concello de Cospeito pasada mes de marzo, co obxectivo de multiplicar as oportunidades económicas deste municipio chairego e da súa contorna. Xunto ao polígono de Cospeito, esta institución xestiona a venda de parcelas noutros 8 parques empresariais situados en varios concellos da nosa provincia. Noutra orde de asuntos, aprobamos na Xunta de Goberno adxudicar o contrato para adquirir unha cisterna distribuidora de xurro con capacidade de 14.000 litros que se suma á maquinaria da que xa dispón a Granxa Galloso Castro da Deputación para desenvolver as tarefas necesarias de cuidado do gando. Resultou adxudicataria a empresa Talleres Coruxo SL cun prezo de €107.036,6,
co compromiso de realizar o servizo de mantemento periódico durante 40 meses e reducir o prazo de entrega a 180 días naturais desde a formalización da adxudicación. Por outra banda, aprobamos tamén un acordo de colaboración mediante o que a Deputación de Lugo achega preto de 93.000 euros ao Concello da Pobra de Brollón para a compra dun vehículo todoterreno destinado á atención e ao servizo das zonas rurais do municipio. E, finalmente, informo-vos de que hoxe aprobamos o último trámite administrativo para o pago dunha subvención a un novo beneficiario do programa para a adaptación e mellora de servizos comunitarios que impulsamos dende a Deputación de Lugo. Concretamente, trátase de 6.000 euros para a Comunidade de Montes de Santalla, en Begonte, destinados á mellora de accesos comunais. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias.